forma de ir á praia, de ir aos areais, e o luns, quen poida que teña esa sorte, incluso tamén poderá aproveitar, porque saben os termómetros zumbando moitísimo. Mi madriña querida, vai ter razón Hilda, vou ter que rebuscar eu aí tamén, porque claro, falando de rebuscar entre a roupa, ti como levas o cambio de armario? A min dáseme ben, que eu teño pouca cousa, eu sempre poño o mesmo, non pasa nada. A min pillou algo toro, vendo estas temperaturas pillou algo a toro, pero claro, eu quero saber como lle foi aos galegos con isto de cambiar o armario. Irían máis rapidiño que nós, xa o cambiarían, comprarían roupa de primavera? Sí, non? Pois ímolo ver. Chegou a primavera e con ela os cambios bruscos de temperatura. Como hai que vestirse? Que non sabe, porque pola mañá fai frío, logo fai calor. Vimos a xunto as expertas. Vamos aló. A ver, vexo que vas moi abrigada, pero non estamos xa en primavera. No, estou abrigada, pero estou así, desfeita, o sea, desabrochada. Estás desfeita? Como que estás desfeita? Desabrochada. Vámonos. A braja de primavera igual a de inverno ou hai que cambiar? No, entretempo. Entretempo. Vente, María, vente, vamos a buscar unha braja de entretempo. O que temos por aquí, que me recomendas a min? Isto xa moito, non? Queríamos unha braja de entretempo. Esta gustaría a miña nai, por exemplo, que levase o así de rapaza formal. Unha puntilliña para que che entre o aire, para que sea máis fresquiña. Ímonos despelotando. Braga el maroto para poner al marido unha moto. Ainda non fixo cambio de armario? No. O cambio de armario, claro, ven estes días preciosos, imagínate. Usted ainda ben abrigadiña. Hombre, claro, es que hace frío. Como hora galega que fai frío. A primavera, pero usted ainda ben co abrigo. Pero a sangre altera. La sangre altera. Primavera loca. Alterada xa estou desde fai moitos anos. Isto é moi fresco. A primavera ainda ven coa prima Antonia. Moita raya, non? Bum, Festival del Humor. Ran, justech. Sí. Bos días. Como vai a camisa? A 5 euros. A 5 Están moi ben de euros. precio. Están moi ben, claro. Moi ben. Hai que aproveitar. É a miña personal shopper. Ti non traballa no programa de Hora Galega, non? Mira, pon aquí. Se che gusta para ti, É pa ti? Dile que non quite nunca, que é fantástico. Como está a oferta? Está boa. Xa lle collen un sitio. Un brilli. A ver, que está complicadísimo esto. Como é o teu nombre? a 6 euritos, todas 6 euritos. Triqui. E outro. A ver, que mercou? Unha bata, mira, que Pero a bata é moito de inverno, non? Todas 6 euritos, vamos! Están moi bonitas, pero basta atrever a poñer sandalias. Pues sí. Ui, sandalias é moi cedo, miña reina. Pero son pa ahora, en serio? No, pa ahora non. Ah, vale, que susto me diches. Veña o tempo, Mira si como non. se rín. Mira como se rín as amigas. Mira que bonito. Oh, filla, as amigas que non che deixen aquí sola, Non abandonedes. E quero te ver en agosto buscando unhas catiuscas. 6 euritos, señora. Se me toca ir gravar a unha granja, Estupendo. mira que color máis primaveral. Ou non las todas para ver. Todas. Bueno, pues, ¿y qué tal? ¿Cómo estáis por aquí? Bueno, pues todo ben, estamos ben. Na casa todo ben. Vale, muy bien. It's an illusion. Corta. Como se notan esas cordas vocais de Fátima Pego, como controla o diafragma para barrar 6 euritos, señora, encantoume. Señoras e señores, 7:13 minutos da tarde, como nos gusta presumir desto, e como me